Ola, no vídeo tutorial de hoxe imos ver como o ser humano modificou as paisaxes e os ecosistemas e, por desgracia, non sempre de forma positiva. Así que empezamos. O ser humano leva interactuando co entorno no que vive dende os principios das súas primeiras pegadas na terra. Mais esta interacción non sempre foi ou é positiva, xa que os humanos moitas veces modifican o medio segundo as súas necesidades, rompendo desta maneira unha morea de ecosistemas naturais. Imos ver as modificacións máis habituais nas paisaxes. Construción de encoros. Modifican o caudal e o curso do río, afectando así os ecosistemas naturais acuáticos que xa non se recuperan. Deforestación. As árbores córtanse por varios motivos, pero sexa cal sexa, este feito provoca a erosión dos solos e a desaparición de especies tanto da fauna como da flora. Motivo 1. Cortamos árbores para aumentar os campos de cultivo, xa que se a poboación medra, hai que alimentar a moita máis xente. Motivo 2 da deforestación. As árbores son precisas para a elaboración de papel, mobles, sistemas de calefacción. Motivo 3 da deforestación. A poboación precisa máis terreos onde vivir. Isto fai que tamén se destrúan ecosistemas naturais para construír novas vivendas. Espigóns e portos marítimos. A súa construción altera as praias, as correntes mariñas e, polo tanto, desorienta a fauna acuática que vive nos seus arredores. Vías de comunicación. Estradas, autoestradas, pontes, túneles. Está claro que modifican totalmente as paisaxes e os ecosistemas dos lugares por onde pasan. Campos petrolíferos.
modifican de forma moi agresiva todo o entorno no que se construen. Polígonos industriais alteran moito os ecosistemas nos que se construen, debido principalmente a que acostuman facerse en zonas rurais. A industria en xeral, as fábricas textiles, siderúrxicas, de coches, todas contribúen ao deterioro das paisaxes e ecosistemas das zonas onde se sitúan. A ONU no 2015, para evitar toda esta desfeita de destrucción dos ecosistemas, aprobou as ODS, pero delas falaremos no vindeiro vídeo tutorial. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Investiga. ¿Qué significan as siglas ONU? Organización das Nacións Unidas, ONU. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!